Ola, comenzamos xa con esta nova análise, onde imos transformar a historia nunha viaxe moito máis fácil de dixerir. Hoxe imos destripar un dos períodos máis tensos e incribles de todo o século XX, a Guerra Fría. Pensade nisto, imaginemos un mundo que estivo literalmente pendurado dun fío durante 40 anos. Un enfrentamento global e constante entre dúas superpotencias absolutas, os Estados Unidos e a Unión Soviética. Foi unha rivalidade que se meteu en absolutamente todo, desde a tecnoloxía espacial ata a cultura pop, pero que paradoxalmente, e por eso ten este nome, nunca chegou a estalar nun conflicto armado directo e aberto entre as dúas. É unha historia chea de matices e, a dicir verdade, absolutamente crucial para entender o mundo no que vivimos hoxe. Moi ben, imos ir ao gran. Para que este resumo de primeiro de bacharelato sexa super doado de estudar, imos dividir a nosa análise en 4 grandes pilares. Primeiro, a formación dos bloques. Segundo, os conflictos daquela época. Terceiro, os modelos de sociedade, como se vivía na rúa. E carto, o colapso final da Unión Soviética. Así que arrancamos. Punto 1. A formación dos dous bloques. O mundo divídese. A ver, a cousa foi así. Apenas rematou a Segunda Guerra Mundial, coa derrota dese inimigo común, que eran Alemanha e Xapón, a Gran Alianza desfíxose casi nun escintilar de ollos. As profundas diferenzas que había entre os occidentais e a Unión Soviética saltaran polo aire, rachando o mundo literalmente en dous bandos. O punto clave aquí é comprender como se definiu esa frontera mental e física. En 1946, Winston Churchill fixo moi popular o termo pano de aceiro. E ollo, non era só unha frase feita para quedar ben, era unha metáfora brutal que describía a estricta separación que a partir dese momento illaba a Europa do leste, controlada polos soviéticos, de todo o bloque occidental. Unha liña divisoria invisible, pero de ferro, que marcaría o ritmo da política mundial durante décadas. A partir de aí, os dous bandos puxéronse a construir as súas propias estructuras para expandir as súas zonas de influencia. Foi unha especie de efecto espello, idénticos na forma, pero totalmente opostos na ideoloxía. Na política, Estados Unidos lanzou a doutrina Truman para frear o comunismo e a URSS contestou coa doutrina Yadánov para denunciar o imperialismo occidental. No eido económico, Occidente regou Europa cos millóns do Plan Marshall para a súa reconstrucción, pois ben, Moscova contraatacou creando o Comecon coas súas democracias populares. E no militar, Occidente funda a OTAN en 1949 e a Unión Soviética responde creando o Pacto de Varsovia pouco despois. O dito, un espello de rivalidades. Pero se houbo un lugar onde saltaron faíscas de verdade dende o minuto 1, ese foi Alemanha. A división do país, e sobre todo da súa capital, converteuse no gran símbolo de toda a Guerra Fría. Mentras Estados Unidos, Reino Unido e Francia juntaban as súas partes para crear a República Federal de Alemanha, a URSS impulsou a República Democrática Alemá pola súa conta. Este pulso constante tivo momentos críticos de máxima tensión, como o agobiante bloqueo de Berlín en 1948, que se librou grazas a unha ponte aérea masiva, e claro, culminou na traumática construcción do Muro de Berlín no 61, que partiu a cidade e separou as familias da noite para a mañá. Pasamos ao punto 2, os conflictos da Guerra Fría. E aquí, seguro que xorde unha pregunta. Como é posible que algo chamado Guerra Fría rematara sendo tan destructivo? Pois porque o conflicto trasladouse fora de Europa. A tensión estoupou en guerras quentes nas antigas colonias e nos países en vías de desenvolvemento. Alí, as superpotencias apoiaban a bandos rivais, as chamadas guerras delegadas, todo para evitar que o inimigo gañase un só metro de terreo. Se seguimos a orde dos acontecementos, vemos unha escalada tremenda. Desde ese bloqueo de Berlín do 48, saltamos axiña a Guerra de Corea no 1950, o primeiro choque armado enorme desta etapa. Despois, a tensión chegou ao seu pico absoluto en 1962, coa crise dos mísiles en Cuba. Aí o mundo estuvo literalmente a un botón de irse ao garete nuclear. E para rematar temos a fin da interminable Guerra de Vietnam no 75, que supuxo un golpe moral durísimo para os Estados Unidos. 4 millóns, sí, 4 millóns. Esa é a cifra abrallante de mortos que deixou a Guerra de Corea en apenas 3 anos de combates. E o máis tráxico disto, sen dúbida, é que a metade desas víctimas eran civils. É un dato que subliña o incalculable custo humano que tiñan estas guerras delegadas. Guerras onde as superpotencias movían as pezas desde despachos seguros, pero eran as poboacións locais as que poñan os mortos e a destrución. E para poñerlle un rostro a semellante traxedia, a historia de Kim Phuc pon os pelos de punta. Ela é a famosa nena vietnamita que foi fotografada fuxindo e chorando despois de que un ataque con napalm lle queimara o 65% do corpo.
tiña só 9 anos. Tempo despois dixo isto: "Aínda teño moitas cicatrices no meu corpo e unha forte dor case todos os días. O napalm é potente, pero a fe, o perdón e o amor son máis fortes." Unha historia que humaniza o sufrimento salvaxe destas guerras e que ao tempo nos deixa unha mensaxe de paz brutal que transcende todo o conflicto. Imos co 3, a sociedade. Dous modelos totalmente opostos. Porque claro, a Guerra Fría non eran só militares con medallas e diplomáticos moi serios. Librouse nos supermercados, nas universidades, nas fábricas, nas casas da xente. O día a día era radicalmente distinto dependendo de que lado do pano de aceiro che tocase vivir. Económicamente, eran dous universos. No bloque occidental, os anos despois da guerra foron de boom total. Fomentouse a sociedade de consumo, a xente tiña emprego, compraba neveiras, lavadoras, coches, e nacía o estado do benestar para garantir dereitos sociais. Pola contra, o bloque oriental tiña unha economía planificada dende o goberno soviético. Todo se centraba na industria pesada e en fabricar armas. O resultado? Descoidaron por completo a produción de bens diarios, o que provocaba escaseza e longas colas nas tendas para a xente do común, mentras as elites do partido, a chamada nomenclatura, vivían estupendamente. E ollo, porque manter ese ríxido control no lado oriental, especialmente na época de Stalin, non se facía con boas palabras, facíase a través do medo e dunha represión salvaxe, usando Gulag, unha rede inmensa de campos de concentración. Alí enviaban a calquera persoa acusada de pensar diferente para sometela a traballos forzados en condicións infrahumanas. Era unha ferramenta de terror sistemático para silenciar calquera pinga de oposición e asegurar o control total do Estado comunista. Agora ben, que ninguén pense que o bloque occidental era un mar en calma. O diñeiro non mercou a paz social. Nos anos 60 estalou unha treboada enorme de novos movementos sociais. Tivemos a vital e imprescindible loita polos dereitos civís da poboación afroamericana nos Estados Unidos, as revoltas universitarias do Maio francés do 68, protestas masivas contra a guerra de Vietnam, a explosión da contracultura hippie e o movemento feminista collendo unha forza imparable. Basicamente, a mocidade e as minorías dixeron «ata aquí», reclamando verdadeira igualdade. Para captar a esencia desas loitas en Occidente, abonda con escoitar estas palabras históricas que Martin Luther King Jr. pronunciou en 1963. Eu teño un soño, que os meus 4 fillos pequenos vivirán un día nunha nación onde non serán xulgados pola cor da súa pel, senón polo seu carácter. É un recordatorio incrible desa pelexa contra a segregación racial, unha pelexa fundamental para entender como se transformou e modernizou a sociedade occidental durante aqueles anos de Guerra Fría. E chegamos ao punto 4, o colapso da URSS, a fin dunha era. Porque a finais dos 70 e xa metidos nos 80, aquel xigante oriental que parecía inquebrantable comezou a esborrallarse. O sistema político estaba estancado e a economía paralizada polo brutal gasto militar. Polo tanto, facer cambios drásticos converteuse nunha necesidade absoluta. Non quedaba outra. Y esto lévame a explicar a estrategia que tomó Mikhail Gorbachev cuando asumió poder en 1985. Tentó salvar o sistema con dúas reformas supercoñecidas. A primeira, a perestroika, que buscaba darlle a volta á economía, descentralizar as fábricas e facelas máis productivas. E a segunda, a glasnost, que significaba transparencia. Por fin remataba a censura de Estado e permitíase o debate político. O pobre Gorbachev tentaba manter a URSS a flote, pero paradoxalmente abrir esas ventas só acelerou que o edificio enteiro viñérase abaixo. O que pasou despois foi un efecto dominó total, visto e non visto. As ganas de liberdade xeraron un tsunami que ninguén pudo parar. No ano 1989, o mundo entello quedou pasmado vendo caer un muro de Berlín. En 1990, un tras outro, os países do bloque do leste organizaron eleccións libres, sacudíndose de enriba o control soviético. E xa, en 1991, as propias repúblicas da URSS comenzaron a independizarse. O golpe final chegou en decembro dese ano, coa dimisión de Gorbachev. A Unión Soviética disolvíase para sempre, e con ela apagábase aquel mundo dividido en dous. Entón, sí, a Guerra Fría rematou fai moito, pero a súa sombra aínda é longa. Hoxe mesmo estamos vendo unha nova carreira espacial e tecnolóxica, só que agora o actor principal é China querendo lideralo todo. E isto déxanos unha reflexión moi interesante. Ata que punto o legado daquela bella Guerra Fría, con todas as súas alianzas, aquelas armas e as divisións ideolóxicas, segue marcando o ritmo das tensións internacionais que vemos nos telexornais hoxe en día? É unha pregunta clave para entender os movimentos xeopolíticos actuais, sen dúbida.
Y con esta reflexión despedimos a Análisis de hoxe. Muchas gracias por estar aí.